precisamente pois nesta operación conxunta, non? de posta en ensaio, non? Da xuntanza destes dous operativos, do operativo da Xunta de Galicia e, por suposto, da UME, non? Que sempre pois aunamos esforzos pois para combatir mellor pois esa lacra que temos todos os veráns, que son os incendios forestais. Quero poñer hoxe en valor a importancia da formación, isto é, unha formación necesaria para mellorar a coordinación e a colaboración pois destes dous grandes equipos, por un lado a UME e por outro lado pois ese gran equipo que temos na Xunta de Galicia, que é o equipo de defensa do monte, que todos os anos dan o mellor de sí, non só nos incendios forestais, que quizás sexa o máis visible, senón en calquera outra emerxencia a que acuden os primeiros, non? Vímolo pois o día do apagón, como chegaron pois a todos os lugares onde foi preciso a súa axuda, vímolo na Dana en Valencia, esa colaboración do equipo, e eu quero hoxe aquí, sobre todo, agradecerlles o compromiso e agradecerlles a colaboración que teñen con Galicia e co resto de España, non? E xa centrándonos pois no que é o operativo de preparación de cara á campaña de verán, pois facer fincapé nese 1,8 millóns adicados á formación. É moi importante esa formación, eses cursos de perfeccionamento de todo o equipo, non só do persoal propio da Xunta, senón tamén do persoal dos concellos, con esas motobombas e esas brigadas que conveniamos ano tras ano. E tamén quero pois poñer en valor todo este engranaxe que funciona sempre, non? A colaboración das distintas institucións, neste caso pois do goberno, dos concellos, que tamén é moi importante esa colaboración, e por suposto pois de todo o equipo da Xunta de Galicia. Poñer en valor tamén esas novas infraestructuras que lanzamos este ano, con máis de 13 millóns de inversión pois no búho, por exemplo, de Valga, ou un que anunciaremos nos vindeiros días aquí en Ourense, en Bande. E pouco máis, sumarme pois a ese desexo que manifestaba o subdelegado do goberno, de que esta sexa pois a única ocasión na que teñan que colaborar este verán, que será pois unha boa nova para Galicia, e rematar agradecendo pois esa implicación de todo o servicio de defensa do monte, que son uns grandísimos profesionais, e sobre todo destacar ese compromiso.